fútbol que temos aí na Silva. Sabemos das dificultades que teñen os rapaces a hora de poder ducharse, e por encima ainda se lle incrementan cando acaba os entrenamentos e teñen agua fría, o sea que entón pois gustaríame que houbera previsión de non quedar sin agua quente. Vamos a ver. Despois hai unha pregunta. Gustaríame a ver se me pode informar ou se non, a ver se no próximo pleno podemos aclarar un tema. Está ao tanto do que pasa ca canteira que temos aí no Monte de Carantoña de Beixón? No Concello de Boiro. No Concello de Boiro non, está afectado o Monte de Beixón e o Monte de Carantoña. Ben, aí, polo que teño entendido, hubo unha modificación do nome da empresa, da titularidade da empresa. Eu queria saber se se notificou o Concello ou non. Eu respondo na próxima. De acordo. Outro rol sería porque nos decretos donde aparecen solicitudes de obras non aparecen ser notificados e especificados os lugares onde se realizan. Pola lei de protección de datos, pregunto, porque o único que aparece é Lousame está no Concello, Lousame, calquer cousa que salga do Concello, un decreto, igual, calquer. A ver, para a protección de datos, hai unha aquí. Pon o nome da persoa, o titular, que solicita a obra, e pon os anos que estarán falando, ou así, ten o nome da persoa, o cual, que quere que usted solicite que se poña o lugar. Como se poñía hasta ahora. A ver, vamos a... vou non consultar, pero hai un programa novo con os IGEN da Diputación por onde se tramitan todas as licencias agora. Entón, vamos a mirar se é por outro programa que se está... vamos a mirar se se pode modificar, se pode modificar, non? Todavía levan bastante tempo traballando en eso para facer os informes jurídicos, aplicarlo e agora intentar funcionar ben, se se pode corregir, se corregir. Vamos a ver, hai un decreto aquí que é o 31 de 2016, fala de recoñecemento do sexto trienio Francisco Lorenzo González. Di que, vista a solicitud asignada por don Francisco Lorenzo González, funcionario de novo ingreso integrante do cadro de personal deste Concello, podíame aclarar se está reingresado? No, a ver. Está lendo vostede perfectamente ben, está interpretando mal. Mentras non sae ao xudicio e o dictamino, eu non son, no momento non teño ese cargo. Ele, neste momento, está suspendido, pero sigue cumplindo trienios mentre sigue sendo funcionario. Está suspendido dos cargos porque está hasta que dictamine... Vale, entonces... Funcionario de novo ingreso que non... Sí, é funcionario... Sí, son corto logo. No, a ver, é que... Pido unha explicación e... É que é unha tipoloxía. Antes dun determinado ano, os funcionarios consideranse que se chaman integrados. E a partir dun determinado, cando pasaron a estar integrados no régimen xeral da Seguridade Social, chamanse funcionarios de novo ingreso. É a partir dunha determinada lei que cambiou cando os funcionarios estaban adscritos a un régimen especial da Seguridade Social, entón chamanse funcionarios integrados, e cando pasan a estar integrados no régimen xeneral, que xa foi, bueno, xa fai tempo, non recordo exactamente, pero xa fai tempo, no ano 90 e pico. Entón, a partir de aí, os funcionarios se chaman de novo ingreso.
pero Calquer funcionario. sí, É unha denominación. é unha denominación Non hai ou que unha ser tipoloxía de funcionario, non significa que acabe de ingresar. É dicir, cando unha persoa ora accede á función pública, chámase funcionario de novo ingreso. E cando accederon coa antigua metodoloxía, pois chámase funcionarios integrados. Vale. Entonces non significa que ingresar. Eu visto lo visto, pues, pensei que xa tiñamos un empleado novo. Non temos nada novo, hasta que diga Xuiz, sempre digo. Vamos a ver, no pleno extraordinario do outro día, nós fixemos unha petición que, por certo, non se nos respostou, no punto, cando decíamos de o crédito de cancelado, co pai. Bien, nos basámonos en que estamos pagando os intereses parecenos, non é que sea moita cousa, pero todo suma, non? Entón, un préstamo no que estamos amortizando 2.290 números redondos, estamos pagando 210 euros, mentras que noutro tamén da mesma entidade pagamos 4.000 euros, de intereses pagamos 31, entonces a mí me Pagamos parece intereses 31. 31,65. Vale. Entón, eu este crédito o que se falou que no que se vai a gastar 25.000 euros se van meter do pai, daí que a nosa petición era de que se houbera cancelado, non? Era facer o robo de aclaraciones. Con respecto ao que acaba de decir, sí teño que decir que outro día, como fixo dúas preguntas xuntas, despois de que rematou o pleno, me di conta que lle contestei a segunda parte da pregunta e lle contestei a primeira, pero lle contesto agora, se me permite. Vamos a ver, había dentro da convocatoria do PAI a obligación, xa sabemos, de amortizar a mesma porcentaxe que se tiña de débeda na Concello. Era o 6, algo, e iso que se amortizou o máis do doble. Por que? Os intereses, como vostede acaba de decir, son 21 euros, o que se está pagando dese crédito, os intereses, e a amortización tamén non vai haber que facer desto se non cambian as normas. É dicir, a Diputación está facendo, prestándonos, sí, prestándonos, informaríamos 21 euros, pero teríamos... 210. Vale, os centros, da igual, non é ese. da igual, os centros de euros, da igual. Para o momento que pero hai obras que había que consideramos que había que facer, e se non o facemos con deste xeito, pois habría que facelas igual, pois pedindo outro crédito, queremos pedir o coste cero de intereses, pois se fixo. Vamos amortizando, é moi pouca débeda, chegará a ser cero, pois esperemos que o ano que ven, a ser cero cos bancos, estaremos, pois, que a Diputación, mentras non cambia ou se busca outra solución, esperemos que co tempo se cumpla eso que vin. Non sei se vai a ser ou non, xa sabe vostede o que me estou a referir. Se non, pois non la irán descontando das que a Diputación nos pasa aos concellos. Seguimos... Non, para os números. 9,72. Seguimos metendo cartos en San Fins dun xeito, non sei, desorbitado, como que damos chamar, ou a usted non me parecerá igual, pero aquí ahora señalizamos o entorno e gastamos casi 7.000 euros. E a traca, pois, vamos a ver, usted dixonos tanto en diciembre como en xaneiro, nos plenos, que estaba pendiente de facer sus presupuestos, estuvimos vendendo ese argumentario logo. E resulta que a sorpresa miña é cando vexo que con fecha 29 ou 30 de decembro vexo que prorrogamos por suposto do ano pasado. Eso se lle vai explicar a técnico. Por favor, lle explica que consiste a programación de presupuesto, que é unha obligación, prefiro que lle explique vostede o máis breve posible, e para que quede claro. Nada, pois, o que di a Lei de Facendas é que se antes ou no 1 de xaneiro do seguinte ano non quedou definitivamente con anterioridade aprobado o orzamento dese exercicio, pois automáticamente debe facerse a prórroga do exercicio anterior. É dicir, se antes do 1 de xaneiro de 2016 non foron aprobados definitivamente os orzamentos de 2016,
quedan automáticamente prorrogados os orzamentos do 2015 para o 2016. Que pasa? Que neses orzamentos faise unha aprobación por resolución da Presidencia, que é o órgano competente, porque hai que facer uns determinados ajustes. Xa que hai certos créditos do exercicio 2015 que non se poden prorrogar automáticamente. Fundamentalmente o capítulo 6, todos aqueles gastos que son propios específicos dun ano, que non son periódicos non repetitivos. Entón, mediante resolución de Presidencia, fanse eses ajustes á baixa no orzamento prorrogado, á espera de que se aprobe o orzamento definitivo, pero é un trámite obrigatorio. O seu orzamento definitivo estamos esperando por el INE. Vamos a ver. Pois non se trae a pleno, claro, Vamos a explicarlo, porque aparte creo que hai que explicar claramente o porqué de xa os anos. Vamos a ver, dende xuño do ano pasado estamos sin a nosa secretaria de Ximenización. Temos unha persoa acumulada que está aquí pois 2 días a semana. Durante ese tempo, neste Concello hai traballo administrativo de Secretaría de Intervención que está na mesma persona, recae na mesma persona moito traballo. Eu, dende que son alcaldesa, trouxen a pleno sempre os orzamentos en decembro. É a primeira vez que se prorrogan. E se prorrogan por esa razón, igual que pasa con outros elementos que pasaron. É unha situación indesexable, porque non é fácil nun Concello estar sin un interventor, porque cando queda un sustituto do secretario ou da secretaria, a veces os traballos de procedimento administrativo de secretaría se van quitando, pero os traballos de intervención ten que ser unha persoa con formación específica que non temos no Concello. Segue de baixa a secretaria e a que está realizando esas funcións e que agora nos acompaña neste pleno está facendo todo o posible, ten feito unha gran parte do orzamento e eu estou, o que non podo presionar a máis, para non lle podo facer que esturma aquí, nin que este os após os domingos, que casi sucede eso a veces. Esa é a razón. E prorrogaros, xa lle explicou o que quería que lle explicara, porque así, por norma, é así. E o capítulo 6 o necesitamos, porque ahora temos convenios, porque ahora temos o PAS, porque temos o PAS, porque temos o PAS, porque temos un montón de obras que vamos a ter que empezar caso a adjudicación, se chegou a resolución do POS e necesitamos o orzamento. E a que está falando e todo o equipo que traballa comigo estamos desexando ter esa ferramenta porque é indispensable para o noso funcionamento a nivel de inversión. O outro, pois que están prorrogados os datos e se pode funcionar con normalidade porque son os menos do ano pasado e seguimos facendo todas as actuacións que hai que facer que sexan dos outros capítulos. Vale? Do 1, do 2, do 3, do 4 e do 5. E tanto gasto. Entón, vamos a ver, a disculpa que nos dou... Non é ninguna disculpa, é unha realidade que acabo de constatar. A disculpa que nos dou de que o pleno de xaneiro que se había retrasado porque non había secretario, pois non é así, porque hai unha chispa de decretos do secretario desde a última semana de decembro hasta o día 14 ou 15 de xaneiro con o secretario. Sí. Vale, entonces o pleno... Pero non ese día. Non, A ver, vamos a ver, eu fago a súa pregunta, eu contesto. Quero dicir con todo isto que, vamos a ver, eu sei a circunstancia de que o secretario titular, pois está de baixa, e eu agradecemos a Paulo o seu traballo, non dudamos da eficacia dela, para nada, pero vamos a ver, un concello, porque usted dixo que estábamos sin secretaria cando foi do tema do pleno de xaneiro, entón resulta que aparecen decretos firmados por un secretario. Un concello non pode quedar sin secretario. O día do pleno, o día que tivemos que ter ese pleno? Sí, tivemos que ter ese pleno. Había un secretario aquí. Non había un secretario aquí. Un secretario accidentado. Vamos a ver. Eso yo vai a preguntar. Un concello non A pode ver, estar ese sin día, sí. Bueno, vale. Sí, porque unha persona pode enfermar, unha persona pode coller un permiso, unha persona pode ter que ir ao xulgado, e ese día esa persoa non estaba no Concello. E se non vostede mire, porque ten que estar aí a documentación. E se non mire... Ese día en concreto só? No, varios días, pero ese coincideu tamén, varios días. E esa persoa que vostede está facendo referencia, se lle dixen no outro pleno, incluso tendo unha circunstancia familiar que tiña que estar ca súa filla porque lle tocaba durante ese tempo, tuvo que renunciar a ese dereito porque nos fixo, pois, de permanecer aquí durante para estar... E non vamos a entrar neso. E agora vamos a entramos nos plenos, vamos a continuar, vamos a aclarar os plenos, que están aquí. 13 de xullo.
non iba a tocar ese tema, pero xa chegado a ese punto vamos tocar. 31 de xuño se establece a periodicidade bimensual dos plenos. Comenzaba a contar desde o día 15 de setembro de 2015. Pleno ordinario, o primeiro pleno ordinario, 18 de setembro, logo lle pasou a xa. Primeiro pleno ordinario, 18 de setembro. Despois hai dous extraordinarios, o 2 de outubro e o 30 de outubro. E despois, outro extraordinario do 23 de novembro. E o ordinario do 26 de novembro. O 26 de novembro é unha sesión extraordinaria. Sesión ordinaria. Sesión extraordinaria. E digo yo, está usted na convocatoria pon sesión extraordinaria. E é máis, e digo yo por qué. Porque non é o terceiro venres de mes. Entón non pode ser ordinaria. Pois está barata, non? Bueno. Pero mira, vostede mira... Nas bases falamos de que é cada 2 meses que o terceiro E día aparte, de mes. se está xogando con isto, Non os plenos estou extraordinarios. Vamos a ver. Non vamos a establecer diálogo. É que eu teño a relación. Sí, eu tamén a teño. Pero teño polos Se está convocatorios. dicindo que non hai plenos, aquí esta alcaldesa que vai a deixar de facelo por ese tipo de temas que están atraindo, cando había un pleno extraordinario, o que se facía era que se podían facer novos preguntas canto pasase, e xa pasou moitas unidades. Bueno, a partir de agora, haberá novos preguntas solamente nos plenos ordinarios. Perdón, os Pasamos ao plenos seguinte extraordinarios pregunta, donde señor había Paradela. novos preguntas era porque non se había feito o ordinario. Non é certo. Sí, é certo. Vamos a ver, rogo É yo. certo, eso. Suspendemos a sesión plenaria hasta que se cae. Bueno, joder. Que nos chamou usted mentireiro, faltaba a verdade. Abandonamos un momentiño máis o pleno hasta que se cambie o público ou podemos máis tarde. Sí, hoxe non marcho. Non se ten Sí, que pasar. sí, o pleno, porque eu por escoitar tonterías. Bravo. Deberemos procurar que se mantiese a cortesía, a educación e o respeto entre nós os plenos. Sí. Son de mí mismo e pouco máis. Sí. E agora, pues, os extraordinarios, desde que eu estou aquí nos extraordinarios que fixeron, non hai máis debate sobre este tema, pasamos ao punto seguinte. E a seguinte, sigue pilotando, por favor, señora Rivera. Eu respondí, fixemos plenos e non se establece diálogo. Como en todos os concellos. Con respecto ao decreto 84 de 2016, seguimos, bueno, a página web, seguimos notando que, bueno, que non se actualiza, non está ao día e non se colga todo o que debía. Sin embargo, seguimos religiosamente pagando, entón vou facer esa observación tamén. Sigo insistindo tamén no tema do abogado, que no decreto 76/2016 temos o abogado, que é o señor Blanco Ons, se me figura aquí na factura. Entonces, gustaríame, a poder ser, si é que se nos pode facilitar unha relación das actuacións que está defendendo para o Concello. Ahora mismo un caso do Cabo de Rica. No pleno tamén, no decreto 68/2016, gustaríame saber onde se vai instalar unha bomba de calor aerotérmica. Aparece aquí unha factura tamén. Unha factura non creo, Bueno, un proxecto, unha subvención, unha solicitud, A ver, vamos a ver. enerxías renovables. Que é o que parece, por favor, señor Paradela? Sí, unha solicitud. ¿Dónde se va a instalar eso? ¿Para qué se pretende pedir esa subvención? Porque vamos a ver, pedir... 68. No, sí, no, perfectamente, es posible de memoria.
Eso é unha solicitud, hai unha convocatoria para ese tipo de enerxías, onde colocamos en varios locais sociais que se utilizan as aceitas de pellets, Sí. que xa sabes que en Quizán solicitaron outras cousas este ano, e hai un edificio que é os outros que se deteriora porque para que ten tarifa eléctrica que ten a calefacción e se pideu, se é posible, se depende da porcentaxe que dé, se dá unha porcentaxe alta se colocará, se non, non, e a aerotermia consideraron que era o sistema, non era a aerotermia o mellor sistema para ese tipo de edificio porque está parte protegido e non pode facerse outro tipo de actuación. É a petición de unha subvención que logo se fará ou non, dependendo da cuantía que nos den. Igual que cando vostede falaba da señalización da mina de San Fis, que foi a que se colocou en todos os cruces, porque é do entorno de todo o concello onde se señala, donde se va. Eso é unha subvención da Diputación concretamente para eso, para señalizar, para señalizar. É unha subvención con esa finalidade. Seguimos señalizando un recurso que temos singular no noso concello, que de todos os sitios, porque moita xente cando quere vir, nos traslada a petición de que nos cruces e que nos sitios que marquemos o acceso, porque logo, por as características do noso concello, lle é difícil chegar. Por eso se estuvo señalizando, e vostede verá, por moitos sitios. No contorno, porque o contorno de todo o municipio. Usted ven de Santiago, por onde ven, ten que ir a Noia para saber onde está San Fis. Moi ben. Vamos a ver. A página web para informar de os asistentes tamén decirte, e que xa o señor Paradela debeuse despistar, porque no último pleno que se celebrou esta semana, lles comentei aos membros dos grupos da oposición, tanto o BNG como o Partido Socialista, lles pedín disculpas e que tivesen paciencia, que sería cuestión de 15 días, que estaba traballando na página web para modificala, dado que estaba feita fai uns anos e por persoas que non eran especialistas, sino que foron xente que estaba facendo prácticas neste concello, que fomos aos primeiros dos concellos do noso entorno e do noso número de habitantes, fomos os primeiros entre esa página. En aquel momento estaba ben, foi presentada na Casa da Cultura, pero e foi valorada por especialistas, non saliu na prensa con 7, pero hoxe en día tería un suspenso, dado que incluso para acordar os contidos era super dificultoso e non corresponde a unha página actual. Están traballando nelo, están vendo un día a semana con xente do concello para que me din que en 15 días algunhas cousas para finalizar os estudos de niveles, da convocatoria do pleno, si entras enlaces que non hai, por exemplo, agora o que é a administración electrónica, onde non se podía acceder, espero que nos días xa se poda, porque non será conectada con 2.1. En transparencia estaban colocados algúns plenos que non se podía hacer outras cousas. Me din que en 15 días poderá estar casi lista. No decreto 64 do 2016 estamos falando de desistir do expediente de contratación dunha renovación de luminarias en Barranco de Talla. Podes saber cal é a causa de esa reclusión? Non. Sí, se pode saber, pero non é que non se dea a contratar, si se van a contratar. Vamos a ver, o que se dado, non sei se se lle dio a justificación, se vai no decreto a justificación de por que se fixo, van a ser convocados en breve para comparámosle de contratación. Sí. Vamos a ser de comunicación. Sí, bueno, pero se vostede lee, a ver, o que se fixo foi mellorar Que non para... explica porque se... Sí, pero hai un escrito que sí que explica. É que se meteron por nos pliegos unhas condicións en que fai blinda para que non poda presentarse cualquier tipo de luminaria, o mercado avanzou, e supoño que nese campo seguimos avanzando, que non poda presentarse cualquier lámpara que non este certificados do organismo competente, que non reúna todas as características, van a ser condicións excluyentes para que xa non tengamos ese problema a hora de facer a valoración, que supoño que terán que facer un pleno. Se devolveron os expedientes, se volveron a quitar os pliegos, e agora creo que teñen hasta o 20 algo para presentar outra vez. Vamos a ver, gustaríame saber tamén xa... No Leixón hai 4 casas sin alcantarillado e resulta que
viña este día nunha contestación ao tema cando usted nos falou Sí. con uns, con o tema de que había que cambiar unha bomba, e resulta de que algún veciño di que a bomba que non existía, que non existe tal bomba en Aleixón. Cando vostede que lle deu as fotografías, a parte lle atrae ou arreglada, que unha arreglouse e outra non vale, a mirou primeiro un taller da zona, e logo a levou a outra, outra empresa para ver se ten arreglo e podemos deixala verde, non para colocala ali, para ali facer un pozo novo, colocar unha bomba nova, facer un aliviadeiro e ao mesmo tempo esa bomba deixaran de reposto no concello que arreglen para que en caso de que falle en algún outro sitio unha bomba poder repoñela. Cando quero saber, vostede pregúnteme que eu lle enseño as fotografías e máis lle enseño a bomba cando queira. Cando atrae a arreglada, eu lle enseño, sei que consigue arreglar. Esas casas que están sen alcantarillado, vai se lle solucionar o tema? Este ano se vai eso, non sei ahora mesmo sei de algunhas casas, as outras non son porque non dan o nivel e outras as que non poden solucionarse solucionarán. Agora, este ano, o saneamento, xa dixen outro día os proxectos que van, que son o saneamento de Serbia, que son costosos, un convenio, que van os dous no mesmo convenio que a Consellería de Medio Ambiente, o de Serbia, a colocación da depuradora, e tamén o do Seixiro, que vai, pois, desde o cruce do Seixiro a Alta Filgueira. Se colocará a rede xeral e se pagará a depuradora. Tamén se vai a instituir na revisión ese pozo, se lle acabo de decir, se vai a facer un pozo novo lado, e se van a colocar as bolas. A parte das reparacións que se fan todos os meses e todas as semanas de actuacións nas depuradoras existentes. Vamos a ver. Eu gustaríame pasarlle unhas fotos a cada grupo. Teño copia en máis que vamos a seguir aquí por agora. Iban gustaríame, porque vamos a ver, temos síndrome de Diógenes no Concello de Lousame? Non. Pero sabe que pasa? Nesta zona roubaron o grupo electróxeno, roubaronnos varias cousas, deixaron todo patas arriba. É unha pena que non tivésemos alguén Home, a pena, eu non digo que non entraran a roubar, porque claro, aí está eso, pois, a man. Pero... Sabe que é a intención? Raro... No momento que podamos, nesa parte, facer un almacén no que podamos guardar e ordenar está desordenado, non debe de estar así. E cando recollen cousas por aí de tratar de tubos que poden reutilizar, as depositan aí e non as ordenan, teñen que facer un día de deixar de ir a traballar unha semana e dedicarse a organizar o material. Sin embargo, a leña está moi colgadinha. Porque está debaixo das marquesinas para que non se molle, para proporcionarle a que se proporcionaba antes a Filgueira, ahora xa non, por iso está aí, se non xa non estaría, e ao Club de Xubilados. Ahora xa non o utilizan porque está así, pero a Filgueira xa non porque ten peris. Pois usamos as marquesinas para guardar a leña. Non, non usamos as marquesinas. As marquesinas que están aí son para guardar, son para tirar, non están para utilizar, porque se debe tirar xa de sitios en que non podían ser utilizados. Vale? E agora tamén me gustaría enseñarlle outra. Pasas por aí, por favor. Bueno, nosa queixa é que esa obra parecenos totalmente fora de contexto, non garda distancias, non garda distancias. Isto xa eu teño comentado, usted dixeme que aí había unha instalación. No, eu teño as fotos da instalación, vamos a deixar, este tema vamos a llevar dentro da información e vamos a debatir no próximo. A mí traigame, pero vamos a ver, unha obra nova non se pode... Non unha obra nova. Hombre, unha obra que se tirou bella, según me comentou, porque o tractor a tirou, de feito, fai 2 anos, fixose a parte de arriba outra arqueta. O noso trator, desplazando, determinou unha parede desa... Pero non estaba a ese nivel. Estaba a ese mismo nivel.
nese mesmo sitio. E hai fotos. Home, paso... Hai fotos e lles pedín aos estudios para que as trouxeran. Si fai a favor, pois si. Vale, estiveron aquí e ya pedí, porque cosa que non esperei que chegásemos a este punto, pero sí ya pedí, e aparte o que fixeron foi quitar o repartidor que colocara o Concello, que lle podía aire e facía que moitas casas se quedaran sin agua. O que fixeron foi recuperar o repartidor antigo, feito en cemento e en ladrillo. E está tal cual estaba no inicio, antes de que nós colocásemos o repartidor, antes de que estaba a altura. antes de que nós colocásemos o repartidor. Levo 30 e pico de anos andando por esas carreteras. Perfecto. Pues non se preocupe que vamos a facer un monográfico deste punto. Por minha parte, a espera de que me conteste o pleno anterior. Señor Turnes, por favor. Non escutei, perdón. Señor... Vou responder dos máis decretos máis recentes. Son todas diferentes. Primeira sobre o decreto 95, que é o decreto do emprego. Entón, aquí teño varias cuestións que rogo e preguntas. Primeiro é o artigo 10 da orde de 29 de dezembro, sobre o que se realiza esta solicitude do Obradoiro, di a selección do alumnado traballador que será realizada tendo un criterio de igualdade e objetividade, conforme as bases reguladoras que depois se terán que predicir. Salen publicadas no dono. Non son específicas logo para cada proxecto. Entón, eu queria preguntar que criterios son os que se van a establecer para seleccionar ese alumnado traballador e tamén saber se se vai dar prioridade a, neste caso, as mozas e mozos desempregados que non participaron en anos anteriores. É que iso xa día na norma, pero nos obradoiros, se participaches unha vez, non podes volver a participar. Iso xa, pois vamos. Despois hai uns criterios establecidos que son sempre os mesmos. Teñen prioridade as mulleres. Teñen prioridade, aparte, que son mulleres tratadas, que pasan a finales do... É un baremo que ven establecido, se vostede pode ir a calquera lugar do Concello e se veremos ben publicado no Belga, e é para que nos ven xa prescrito. E se fai escrupulosamente por selección. Sí, o ano pasado, porque xa nos pasou eso con 3 casos. O caso que le acabo de mencionar. Eu, de todas formas, tamén queria pedir que, cando veñan mozas e mozos de Roxame a preguntarlle polo Obradoiro, que se absteña de indicarles que veña a falar con nos a Froxán, porque creo que son cousas que están fora de lugar e cada máis crean conflitos entre veciños e non ven a conta. Podía repetir, por favor? Sí, que cando veñan xente a preguntar polo Obradoiro, que non o Obradoiro do emprego e a actividade empresarial das empresas que hai en Lousame e as relacións que eles poidan ter con comunidades ou cualquier tipo de problema que poidan ter son cousas moi distintas. Entón, simplemente quero advertir que non se fagan esas... é un robo, que non se fagan eses comentarios. É que non se fan eses comentarios a ninguén. E a min, particularmente, non sei se os meus compañeros non lle veu ninguén a facer ninguna pregunta sobre o Obradoiro. Primeiro, porque non temos Obradoiro. Temos unha solicitud de Obradoiro presentada. E todas as solicitudes van directamente a outro sitio e non veñen aquí. Perdón, Teresa. Sí, por favor. Si, eu só tuve un caso dunha persona que vou preguntar polo Obradoiro e dirixímola ao técnico de emprego. Foi a única solicitud que foi unha señora que veu e nos diriximos ao técnico de emprego para que... Non se pode soltar, dicir, un robo que nos vai, é que ninguén aquí presente fixe ningún tipo de comentario. Primeiro, non tuve ninguna pregunta. Si tive unha dun veciño, pero lle contestei o acabo de... porque non me recordaba, non foi no Concello porque foi na rúa, que pasa moitas veces. E lle dixen que todavía non o tiñamos, que no momento que estivese aprobado, que saberíamos, primeiro, non sabemos canto nos vamos a ceder. Sí. Iso non se sabe, e non se pode facer gratuitamente dicir unha afirmación que non é feita aquí. Outra, tamén en relación ao Obradoiro. No convenio falase que cada un dos consellos, Noia e Lousame, van asumir o 50% dos gastos comuns. E, no tanto, resulta que o Consello de Noia é o que vai ser a entidade promotora, é o que vai xestionar o proxecto, designas a Santiago Freire como coordenador e interlocutor do sector e justificador, entón, eu que me gustaría saber que marxe de decisión é que vai ter o Consello de Lousame no proxecto. Vamos a ver, te explico. No Obradoiro anterior, quen foi o que leva máis traballo, e nos tocou a nós, é o Concello que é o tramitador, porque é unha carga de traballo importante. Ademais, ten que adiantar os cartos das nóminas.
logo ven a subvención, hai unha parte que che adianta, pero outra ven ao final. Entón, o Concello, que é o tramitador, é o que máis ten que aportar, e máis ten que traballar, e máis personal ten que dedicar a obra do aire. Co cual, cando foi que Concello por todos son, nos tocou a nós, e cando xestiona a Noia, pois temos a sorte de que vai xestionar a Noia e nós non temos que facer ese esforzo en Galicia. Pero en termos de decidir... E en termos de decidir, o decidimos conjuntamente, que hai que decidir. A que se refire? Eu refírome, a hora de pedir, xa decidimos que é o que pedíamos cada concello. Os proxectos que pedimos e as ramas que pedimos xa decidimos conjuntamente. E agora cada un van a ter unha formación, o objetivo do Obradoiro sobre todo é que esa xente que está desempregada teña a opción de formarse. E aparte, tamén teñen a posibilidade de obter capacitación profesional, incluso algúns que non teñen graduado, de obter o Obradoiro. Ese é o objetivo primordial para o que se reciben os Obradoiros. Ao mesmo tempo de que fan as prácticas de eso, pois poden ir facendo algún tipo de obra nos concellos. Nos veces acabarán, noutra non, pero o objetivo é a formación e que estén ocupados, e que estén ocupados durante ese tempo, non? 6 meses antes de un ano e agora, que se fai un tempo, son de 6 meses para chegar a máis concellos. Non vai a decidir nas súas obras, senón que decidirán nas súas. Eu non vou a decidir nas súas obras, e non vai a vir a decidir no noso territorio. Agora, teñen que ir xuntos o seu monitor a cada sitio. Na mesma hora do 29 de decembro dico que ten que existir unha memoria e un orçamento, non sei se podíamos ter copias, se coñecelo mellor. Depois, o cuarto aspecto do Obradoiro, eu concordo o que estaba falando, non? Os obradoiros de emprego son un instrumento positivo que teñen moito valor e que cantos máis veñen, pois mellor. Non tanto, dúas cuestións. Lousame ten case 100 km cuadrados, máis ou menos 75 núcleos de población. Moitas veces se ten sacado aquí, o teñen dito moitos veciños, que constantemente se están a realizar investimentos nuns poucos metros cuadrados, non? Xa sabemos que hai opinións mellor divergentes, co potencial turístico e demais. Non tanto, un obradoiro como este, que está centrado en xardiñaxe, en xardíns, podería ser perfectamente ter dedicado a condicionar as áreas recreativas ou outro tipo de infraestructuras en todas as parroquias e non, unha vez máis, concentrar ese investimento nun espazo tan específico, no que ademais, en as mesmas resolucións que estaban hoxe no pleno, sabemos que están se gastando miles de euros ao ano en axardinar, en manter o axardinamento do poboado mineiro de San Fins, non? Entón, creo que teria sido máis idóneo, mesmo incluso que fon sendo un obradoiro sobre xardiñaxe, pois que se descentralizara un pouco as activacións. E outro aspecto en relación a ese criterio teria sido agora xa está, só que no futuro tal vez recomendaríamos ao noso grupo pois que se escolleran tal vez áreas de máis viabilidade laboral, se se quere dicir, ou inserción local, como podería ser obradoiros que está vendo que ten habido recentemente en outros concellos, como traballo forestal, enerxía solar e térmica, por dicir un par de exemplos. Entón son simplemente recomendacións a futuro, obviamente esta vez xa está techada, non hai moito máis que facer. Dentro do Obradoiro hai unhas modalidades establecidas. Se quere, eu lle dou información sobre o seu tema e lle dou a convocatoria. Tranquilo. E logo, hai unha parte ampla que é de formación. E a parte, o tempo que teñan dedicado a obra, pois non son os 6 meses, por suposto. É unha parte dese período. E hai que intentar, é imposible que estivesen actuando en todas as partes, porque non é doado, non pode ser. De feito, non pude comprobar no anterior, excepto as que estiveron no centro de día aprendendo, que estiveron concentradas allí, con o resto estiveron un pouco no son, un pouco aquí, porque o objetivo é outro, o objetivo, sabe vostede que acabo de decir? Sí, preparar a xente. Efectivamente. Ben, no decreto, na resolución 66, falase, do caso de ter que devolver unha subvención que fora destinada a contratar unha animadora cultural, é unha subvención de 3.000 e pico euros, que ademais de ter que devolverla, houve que devolverla con 216 euros de xuros. Sempre quería preguntar por que devolverla, porque non foi posible realizar ese proxecto. A persoa que non me gustaría dar detalles que non tiña que dar, a persoa que ten esa praza, pois
pois, por razóns familiares, enfermedad grave das súas fillas, e a seguridade ten pois, unha licencia, non? Aí pagas o eso. Vale, refírese a ese caso. Tamén no decreto 35 falase de alguén en nómina para actividades de promoción turística. Quería saber quen, facendo que, en que período. Esa persoa é Maite, que traballa no Concello, e unha parte do seu tempo ela fai de guía e tamén fai o tipo de xestións dentro do Concello. Igual que tamén pois, está ao horario nos despachos e tamén está en educación de adultos. A xente traballa moito. A resolución 26 é o recurso de reposición que presentou este grupo municipal en relación á maneira que se está tratando a forma de dar mocións ao pleno. Realmente pretendía clarificar unhas cousas que a secretaria, só que tal vez por temas de tempo será mellor que será en outro momento. Eu poderia facer un rogo, que a secretaria ten o seu discurso no despacho que me queda aclarar, pois se pode aclarar con ela, porque as relacións que a secretaria pois mellor non facer. Entón, obviamente, o único que opinamos é que algún rogo máis? Sí, o rogo sería que a batalla legal que parece que nos quer levar a hora de ter que ahora presentar un recurso de proceso administrativo, tal vez ir máis alá, é absurda, porque na maior parte dos consellos a maneira na que se transmiten as mocións, que son ni máis ni menos que as propostas que facemos cada un dos grupos, moitas veces transmitindo propostas que veñen dos veciños, e o goberno municipal non ten que ser un objetivo de un contencioso de estarmos con estes asuntos. O normal en todos os consellos, porque eu teño falado, é que se presentan as mocións e cando chega un pleno se meten na orden do día e se demora moito o pleno, pois quedan para outra vez. E podría ser tan simple como eso para non ter que andarmos nos toleando a secretaria con recursos de reposición, despois indo a outros pasos, estamos perdendo o tempo. É algo que nos pasa a nós, está pasando, entendo, os outros grupos tamén, e non teria por que ser así. Vale. Señor Torres... Non acabei, tiño algunha máis. Por favor. Tamén quería preguntar por que é que se tramitou o recurso de reposición sobre as mocións e non se tramitou o recurso que presentamos uns días máis tarde en relación aos dereitos de acceso á información. Vale, vamos a ver. Pode pedir a Secretaría cando queira preguntar temas administrativos. O que non pode facerse é saturar os departamentos do Concello. Nós somos un Concello... A resposta. A pregunta fixo a vostede. Somos un Concello pequeno, no que hai moitísimo traballo nos departamentos, en contabilidade, e que a veces eu lle pido información e solicito para trasladarle a vostedes, e elas ten que rendir contas, que rendir a conta trimestral, que facer a liquidación. Bueno, lle podería, non vou a rogarlle a ninguén que lle explique, pero pode vir aquí un día por la mañana e preguntar directamente aos formadores se están saturados de trabajo. As mocións, xa lle explico, ella respondeu o secretario que lle lei, vostede ten maneiras de presentarlas, se considera, e se van metendo aí concellos que farán o que me di vostede e outros que fan pois que non levan ninguna ni as súas, según o que considere a orde do día como alcaldesa. Hoxe vi unha moción de cada grupo político. Bueno, non traíamos a moral, presentouna por urxente, presentaron por urxente, igual se aprobaron, outras non se aprobaron, eu creo que se pode presentar igual que se presentaron sempre e a orde do día a fai a alcaldesa. Ben, obviamente... Creo que eternizar, non sei, en procedimentos, en recursos, o que fai é todavía saturar máis. Eu soy secretario, sin interventor, bueno, pero o traballo de iso, por decirle cada quen o que quere funcionar, non? Vostedes queren funcionar así. Non, gustaríanos que se puderan discutir... Sí, teño. Os decretos 16, 19 e 82 fan referencia ás asistencias aos plenos, ou a retribución por asistencias. Varias veces pedimos que se discriminaran estas cantidades por tipo de órgano e por cargo de ainda non se fixo. Perdón, que en vez de unha cantidade global que fosen por cada persoa? Por órganos. E por cargo eleito, sí. Tamén pedíramos xa fai meses coñecer as cantidades efectivamente cobradas por cada cargo eleito e non as que foron asignadas.
efectivamente, no mes de xaneiro, creo que foi o febreiro, pasounos unha Tiene lista. unha relación a vos. Claro, pero esas non son as cantidades que foron efectivamente cobradas, son as que foron asignadas. Entón, aínda non sabemos efectivamente... Se solicitou a contabilidade ese informe, e ese informe non acababa a pasar a persona de contabilidade a min e eu, o se veu por aquí, eu lle entreguei. Sí, Vale, se non insistirei. lle vale ese, volvo a pedir outro. Ben, tamén solicitamos, aínda non se fixo, que se pagan públicas as facturas xustificativas das subvencións dos grupos municipais conforme o establece a sentencia 18 do Tribunal de Contas do 19 de decembro de 2011. Entón, Expliquei tamén a vostede no meu despacho como era o criterio que se establecer aquí, que non entramos a discutir si a secretaria que nos estableceu estaba ben ou mal, e que o trataremos con a secretaria que temos neste momento, e tamén lle dixen que era o meu parecer, que igual era próximo nese aspecto, e creo que xa lle respondí nese momento. Entón, claro, non lle vou contestar, estou lle contestando por segunda vez esa pregunta. Por favor, outra pregunta. claro, é que non é unha pregunta, é o rogo de que fagan, bueno, que non é que obviamente as fagan públicas, pero que nos entreguen, o queremos ver esas facturas. Entón, insisto, que queremos ver esas facturas, a poder ser se intercambiaron maiores complicacións. Pero non bueno, eu explico a secretaria despois no seu despacho, que non se presentaban aquí, porque non estaba tratando... Xa sei que non se presentaron, pero hai unha sentencia que obliga a facelo. Ben, pues a partir de agora faremos que habrá outros secretarios sobre os nosos criterios, pero hasta agora o criterio que tiñemos era ese, e usamos o de posición todos como que o sabe que estou falando. Nunca lles mandaron presentar ninguna documentación. Falaremos, se queren, tratamos este tema nunha comisión informativa os 4 grupos. Ben, o decreto, bueno, a resolución que facía, mencionouse antes sobre a señalización do entorno do Pobo Miñeiro, tamén supoño que inclúe unha placa que se puxo, que se sustituiu na entrada no límite municipal en Porto Bravo. Quería preguntar quen é que escolleu e con que criterio o que parece ser o novo lema municipal, natureza mineira. A min, olha, o noso grupo municipal parecenos unha contradición en termos, non? Considerando a desfeita ambiental que provocou a actividade mineira no último século, e tamén, se este vai selectivamente ser o novo lema do municipio no seu conxunto, parecenos que é unha decisión que polo menos debería ter consultado no seu momento co pleno e non tomala desa maneira. Finalmente, ben, na resolución 952 e 959 faise referencia á comunicación previa de obra menor da empresa Truste en San Fins para un entubado de 150 metros e 380 metros. O día 27 de xaneiro, este grupo municipal solicitou se esa información, se unha obra que estaba sendo realizada nunha parcela de monte viciñal, obviamente sin autorización, non, sen o consentimento desa comunidade, estaba ou non estaba incluída nesa comunicación previa. Falei xusto no día que viñera, falei co arquitecto e ele díxome que non estaba incluída. E díxome que se lle encomendara facer un informe para aclararnos esa cuestión, e ese informe nunca chegou. Entón, gustaríame que se indicara iso, e para non estar claro se é o caso que nos explicou o arquitecto ou se de alguma maneira está incluída nalgúna destas comunicacións que aparecen na cuerda. Lle fará o informe, ele ten unha lista de estudiantes para escrever e seguro que ten ese tamén para contestar. Se o dixe vostede, seguro que lle contestará. Na resolución, esta xa é de 2015-950, a mesma empresa dáselle autorización para facer máis sondeos nunha pista, só que na comunicación non se indica. Quería saber se se trata dunha vía pública, onde, canto tempo se vai afectar aos veciños que, no caso de ser unha vía pública, non sei se non o sabe, pero se nos pode responder, pois perfecto. Esta sí que xa vai ser a última. Nun artigo de prensa, nunha entrevista, manifestou que se iría sacar novamente a licitación o albergue de Toxosoutos. Entón, eu quería saber se isto vai ser compatible ou se vai poder conxugar a actividade que está vendo agora. É algo que temos que tramitar no futuro. Sabe que a actividade que está vendo agora foi un convenio que se firmou por un ano renovable, ou non, ou trasladamos, se se momento como se a realidade todavía non chegou. Pero pensan que vai a ser compatible, pode se facer as dúas cousas? Non o saben. A actividade se pode facer, pero igual hai que controlar. Entendo. Pero seguirá se facer. Moi ben, simples.
Con respecto a no día, gustaríame, antes de rematar, aclarar varias cousas. Se fixo unha pregunta aquí sobre a cabalgata de Reyes. Se dixo que a cabalgata de Reyes do Concello fora algo, non se dixo, pero se dixo sobre a mesa, vou a responder sobre fora a algunhas casas. Eu dixo que a cabalgata de Reyes, que estaba colgada, por favor, podo subir? Que estaba colgada nas redes sociais a foto de un rei mago, e eu dixo que a cabalgata do Concello non. Despois se investigou e era unha cabalgata dunha parroquia privada. Despois, con respecto ás preguntas, preguntou por unha factura que había de pedra de Sograni, e iso era pedra para a barreira, tanto para toda a parte posterior, que se fixo no saneamento de onde baixaba a agua do monte, que se desbordaba sempre, se saneou aquela zona, se puxo pedra no chan, no muro polos laterales, e tamén o lavaroiro. Deixe-me contestar. Eu non